antes, o mes anterior, habíamos descoberto outro santuario que aínda está afectado por eólico, para non a poñer a 80 metros. Si, a 80 metros destruído. E era un círculo concéntrico maravilloso, un radial indicando o Castro da Rá. Sabedes en Ribeiro, o mirador da... no, Castro da cidade, o mirador da Rá. Se subides, hai un castro. Pois hai un círculo concéntrico enorme, un radial que está indicando o Castro da cidade. E ademais, ten unha pía aquí enorme, unhas cazoletas que din que pode ser unha constelación. Despois, un poquinho máis para acá, hai un reticular, que é un rectángulo con líneas e unha cazoleta. E gracias a 3D descubrimos que ten máis círculos concéntricos, máis círculos pequerechiños. E aquí o que vedes é o primer muíño navicular. Os tres muíños naviculares atopei no ceo. Estou destinada a topalo. E se vedes é unha cazoleta alongada e un corpo rectangular. Vale, normalmente os muíños naviculares son así. Unha cazoleta e un corpo rectangular. Con os que todavía ten o doble, é doble. Inicial, estaban iniciando. Empezaban xa a facer as súas cousas, aí a moer, pero é tan novo que ainda non ten o seu ben marcado. Pero sí que levamos ali a arqueólogos e confirmaron que é un terceiro muíño. E ese sí que está afectado polo eólico, que está a 170 metros. De que resulta que tamén descubrimos que ao lado hai coviñas. E un poquinho máis abaixo, moito gastado, hai círculos concéntricos. E tamén aquí no das andañas, e que o ano pasado descubriron ali 4 cazoletas. Foi así como estades ahora mismo, digo, mirad, mirad.